O segundo convidado de hoxe chámase Valentín Rodríguez Faxín. É vigués de orixe, de nai galega e pai castellano, e tornouse galego-falante con 19 anos. Estudou filoloxía galego-portuguesa e tamén diplomado en Historia. Foi fundador da librería Palabra Perduda e distribuidor do libro portugués para o Estado Español após a súa fusión con a empresa Libros Portugueses. Concluído ese ciclo, pasou a traballar como traductor e posteriormente como profesor de portugués na Escola Oficial de Idiomas de Ourense, estando actualmente en excedencia. É presidente da Asociación Galega da Lingua, a AGAL, é tamén membro da Academia Galega de Lingua Portuguesa e igualmente da Asociación Galega de Docentes de Portugués, entre outras moitas. Por súa vez, é autor de números artigos e de dúas obras, O galego imposible, ese in, entre paréntesis, e Do Eñe para o Neagá, ou como transitar do galego castellano ao galego portugués. Mas, cal é o eixo vertebrador do seu labor profesional? Mostrar aos galegos e as galegas que a nosa lingua é extensa e útil. Como dicía Castelao, os principais bultos da nosa historia, como Vicente Risco, Murguía, Vicente Viqueira, Guerra da Cal, Carballo Calero, Mariñas del Valle e tantos outros. E non un dialecto limitado ás 4 provincias españolas, como defende o oficialismo nos últimos anos, non sei por que extrañarlo. Eu partillo das ideas do convidado de hoxe e considero que é o camiño certo para a nosa lingua e o que nos pode dar mil primaveras máis. E se hace máis grande, que usted dá a palabra, o palestrante de hoxe. Eu non pode ser tan potente como os outros, porque non sei cantar, non sei tocar música. Tiña un grupo de música punk e canto, pero evidentemente é punk porque canto mal. Se cantase ben, mas, bom, mesmo así, creo que podo tentar que a xente que está aquí hoxe pode sair daqui con 4 ideas claras sobre o que vou explicar. Que vou explicar? Vou explicar que é máis útil para o galego ter unha visión de que é unha lingua mundial, de que é unha lingua só galega. Vou tentar explicar iso. Vou colocar argumentos e vou colocar ideas, cosas que se podían facer para ir avanzando nese camiño. Pero, basicamente, estou aquí para tentar facermos ver que é máis interesante pensar que Lula da Silva fala a mesma lingua que fala de vos, que Cristiano Ronaldo, se sabes do Madrid ou Barça, fala a mesma lingua que fala de vos, iso é máis interesante que facer como que é algo estranxeiro. Eu creo que iso non interesa nada. Entón, vamos a ver. Primeira cuestión importante. O que non me interesa. Vamos ver as cosas que non me interesan. Isto non é unha cuestión filológica. Non é unha cuestión técnica. E vou como decir, o tema do galego é cousa de filólogos. Iso é absurdo, non ten ningún sentido. Cualquier persoa pode opinar sobre isto. Cualquier persoa pode opinar sobre economía. Cualquier persoa pode opinar sobre política. Todos somos. Todos. Somos políticos, todos falamos linguas e todos votamos. Todos podemos opinar. Por tanto, non fai falta ler 1 millón de libros. Ainda diría máis, os filólogos son terribles. Son os piores para entender isto. Os filólogos son coñazo. Claro. Eu son filólogo. Vais. E despois, hai que evitar tamén este pensamento dos bons e os maus. Os bons son os que pensan como eu e os maus son os outros. Vamos a evitar esta historia así demasiado A ou B. Eu penso que todos temos bons argumentos. E despois empecemos a dúbida. Que máis interesante? Estar do lado do tipo da esquerda ou da dereita? A mí particularmente, este tipo dame desconfianza. Non me dá sentido reconfiar. Este tampouco dá reconfiar. Entón, vamos deixarlo todos fora. Mais. Ok, de que vamos falar? Vamos falar de estrategia. Cualquier persoa entenda de estrategia. Estrategia que aparece un problema e pensamos unha solución. Cualquier persoa ten estrategias. Para cousas cotidianas, para cousas políticas. Entón, aquí aparece un tabuleiro de xadrez un pouco diferente do habitual. Aparecen, a priori, as persoas ricas, aparecen os medios de comunicación. O tema da lingua ten moito a ver con iso. Ten a ver con política, ten a ver con economía e non ten a ver con filoloxía. É unha cuestión política, social e, por tanto, todos podemos, todos e todas podemos opinar. Ok, vamos a orixe, vamos a orixe de todo. Ok, isto é un chiste que fixo cómico para explicar a orixe de todo. Antes, o galego e o portugués eran a mesma historia, pero pasou non sei que movida, cada un foi a súa bola e agora son dos rollos distintos.
fijo. Bom. Esta forma de falar o galego, isto é un chiste que máis ou menos ven a dizer que esta forma de falar o galego é precisamente o que nos permite comunicar unha persoa de Portugal do Brasil. Que dicen, unha persoa de Portugal do Brasil non sería capaz de acompañar este texto. Era a mesma historia, pasou non sei que movida, calón fui a súa hora, mas a origen está na Idade Media. A Idade Media pasou algo. Algo importante, que fai que eu hoxe en día poda dar esta charla, senón estaría dedicándome a cubrir outra cousa, non sei. Mais? Mais? Ok, vamos ver, temos aquí Portugal e Brasil, e temos varias pezas de esa vez. Aquí temos Galiza, nós, e só temos unha peza. Alguén podería explicar isto? Alguén podería explicar por que escollín estas imaxes? Que fale, quen queira. Se non fale ninguén, vou buscarlo. Porque o galego na Galiza non está nas clases altas, está na clase traballadora. É mesmo, é sí. O que é diferente entre nós e Portugal e no Brasil é que eu estive en Portugal e estive no Brasil e falas con quen falas, todos falan a lingua que estou falando agora. Todos falan esta lingua, todos, cada un con a súa forma. Uns falan así, outros falan así de forma diferente, mas todos falan. Mas, cando chegamos a Galiza, iso non funciona. Vamos ao notario, e tal vez fale galego, tal vez, mas todos os textos están en castellano. Vamos ao médico, e sabemos como son os médicos. Vamos á farmacia, terrible. Mas unha farmacia en Portugal ou no Brasil, e fala exactamente igual que o cliente. E escreve exactamente igual que o cliente. O que é diferente entre nós e eles é isto. Nós non temos cabalo, rei, rainha, bispo e torre. Non temos iso. Só temos peões. E iso en termos lingüísticos é terrible. Mais? Bueno, tampouco é para falsearse. Dicen, non saímos daqui patatas, non pasa nada. Hai cosas de grazo na vida. Hai cosas moito de grazo na vida. Mais? Entón, na Idade Media pasou o seguinte. Os nobres galegos meteronse en varias guerras e os pobres, a verdade, non eran moi habilidosos. Sempre apostaron por o bando que perdeu. Iso que implicou? O bando que perdeu, tivo que marchar fora da Galiza. Marcharon para Portugal, para onde fose. Quer dizer, os nobres galegos, a final da Idade Media, non existían. Ou falaban castellano, ou chegaron nobres de fora. Entón, isto provocou tres cousas. A primeira, na Idade Media o galego valía para todo. Era falado polos nobres, polos bispos, polos campesinos, polos pescadores, por todo o mundo. Despois da Idade Media, só é falado polas clases sociais máis baixas. Isto que implica? Desaparece a escrita, deixa de escribirse. En cuanto a Portugal e a Brasil, continua a escribirse. Entón, primeira questão que pasa. O galego comeza a ser periférico. O periférico é que deixa de ser central e pasa a ser secundario. Segunda questão. Como é? Na Idade Media as persoas falaban prácticamente igual que falaban en Portugal. A lingua era máis ou menos a mesma. Ou podía dizer moito do que dizer moito. Pode ser. Mas era esencialmente a mesma lingua. Que pasa? Como as clases altas deixan de falar galego e comezan a falar castellano, as clases baixas comezan tamén a usar palabras de castellano. Isto sería como falan en Portugal ou no Brasil, aquí como falamos nos. Comezamos a meter palabras castellanas. Por exemplo, os días da semana. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Eso é un profesor de portugués. Entón, todo aluno de portugués tem moita curiosidade por iso. Chega o día primeiro de aula e se pregunta, e por que en Portugal falan así? Segunda-feira, terça-feira, e non dicen luns, martes, mércoles. O máis curioso disto é que ese sistema, segunda-feira, terça-feira, naceu aquí. Naceu na Galiza e foi de Galiza para Portugal. En Portugal mantivose e nos fomos lentamente sustituindo polo sistema castellano. O luns, martes, mércoles e todo isto. Sempre que dou esta charla, sempre llevo a unha persoa que comenta. Bom, o meu avó, o meu bisavó usaba esas formas. Non sei se é que hai alguén que teña algún familiar que usaba a segunda-feira ou se perdeu totalmente. Hai aquí alguén que teña... Sí. Eu. Comenta. Que entre o avó, tío? Pero o meu avó xa morreu, pero... Usaba. Recordo, sí, que me dixía que era así. Peinado, non todos, xa. Dixía, como era? Luz? Non, dixía quarta-feira e quinta-feira. Nada máis. Sí, dixía... A lo mejor non sería así, sempre retocaban de que é un... Como
estuvera mal dito, non? Ahora non se diga así, as poesías son castelán, pero cuidado, unha cosa. Pues, máis nunca foi a Portugal, ni se sei, de la lancha. Bom, iso pasou por o día de semana e pasou por outras cosas máis. Máis. E outra cuestión. Quén a fala? Hai tres preguntas que comezan a mudarse. Primeiro, para que? En Edad Media valía para todo. Despois, vale para moito menos. Como é? En Edad Media falábase igual que en Portugal. Despois, falase lixeramente diferente. Quén a fala? En Edad Media, na vida de Portugal, todo o mundo pensaba que era a mesma lingua. Hoxe en día, iso non é así. Probablemente, entre o público, as persoas que pensen que son lingüas diferentes. E realmente é o que pensa a maioria dos galegos e das galegas. Entón, iso tamén muda. Entón, temos como tres fracturas, tres cortes. Os nobres galegos perden as súas batallas e acontece isto. A vida é durísima. Os nobres galegos aquí, que pouca visión tiña, máis. Se acertasen, xa estaba. Bom, entón, temos a nosa lingua, castellanizada, que non vale para todo, que a xente dice se fala igual, diferente que en Portugal, e perante isto, xuxen dúas tácticas, dúas estrategias. Hai dos grupos sociais na Galiza, hai dúas formas de encarar isto. Unha delas, que aquí defendo, afirma que o que eu falo, o que fala Cristiano Ronaldo, e o que fala Lula da Silva é o mesmo. E outro grupo que defende que o que eu falo, o que fala Lula da Silva, o que fala Cristiano Ronaldo é diferente. Isto que ves aquí, que a persoa que fixo este PowerPoint, le voy dúas horas ao pobre, isto é as bandeiras de Portugal, de Brasil e España misturadas. Porque realmente, tanto uns como outros, andamos a xogar o mesmo. O español, o portugués de Portugal, o portugués de Brasil. Ben, vamos a empezar pola forma da lingua. A forma da lingua é as palabras que usamos. Entón, que pasou nestes cinco séculos? Que perdemos palabras. E por que perdemos palabras? Vamos a facer un pouco de teatro. Vai falta unha persoa que fala de cura e outra persoa que fala de un parroquiano tímido. Te faz de cura furioso. Te faz de cura? No. San Cristán, por Dios, sí. Faz de cura? No. Tu faz de confesor e tu faz nunca antes. Eu San Cristán, pero de cura. Entón, o cura ten todo o poder. Ok? Tu vas a confesar, tu tens todo o poder. E tú és un campesino que pensas que como este cura se enfade contigo que te manda para o inferno. Por tanto, cuidado, ok? Entón, métanse no papel. 3, 2, 1... Quanto tempo hace que se confesou usted? Xa foi aló na cima do Nadal. Que é iso de aló e Nadal? Explíquese usted de outra maneira, porque senón estamos perdendo o tempo. Digo o señor que vin a confesón no mes de Navidad. Ok. Aquí, que acontece? Hai un diálogo. O confesor fala castellano. E ele ten o poder, preparate sempre iso, ele ten o poder. O campesino, o pescador, o que sexa, fala galego, e di, xa foi aló na cima do Nadal. O confesor non entende. E dice, que é iso de aló e Nadal? Entón, aí temos un conflicto. E cando hai un conflicto, que engaña, o máis forte ou o máis débil? O máis débil, as películas, pero non é a real. Entón, digo o señor que vin a confesón no mes de Navidad. Transforma Nadal en Navidad. E hoxe en día, para moitas persoas, Nadal, o Natal, a palabra está cheia. Isto sucedeu 1 millón de veces. Isto sucedeu 100 millóns de veces. E nin o sabemos. Isto sucede todos os días. Vamos ver algo moderno. Ok, aquí temos un tipo de... Encefaloto, como se non sei isto de... Isto de biología, que... Encefalopo. Encefalopo, moi habitual na culinaria. Dice, todos nós temos comido isto unha vez, porque facíamos isto. Entón, chegamos a unha pixería, queremos pedir isto. Primeiro. Outra vez. Ok, se isto fose Portugal ou Brasil, diríamos o quilo de luras ou de luras. Non ten importancia iso. En Portugal e no Brasil só hai unha posibilidade. Só hai unha. Bom día, que é un quilo de luras no Brasil. Bom día, que é un quilo de luras en Portugal. Na Galiza, isto pode suceder. Mas non é o máis habitual. Se estamos confusos,
Isto non é máis habitual. Mais. Isto é máis habitual. Por qué? Por qué? Por qué, por qué as persoas non usan isto e usan isto? Porque lle dá reforza. Porque iso. Bueno, porque dá reforza para eso, que... Okay. Hombre, tamén te podes estar insultando a Lula da Silva. Por arriba.